O aspecto que presenta o recheo portuario de Ribeira prácticamente baleiro non é o habitual na véspera do comezo das festas de verán. Os problemas para conseguir a autorización de portos, sumados á enésima polémica xurdida esta semana, retrasaron a instalación das atraccións ata a última hora. Algúns dos feirantes rexeitaban a reorganización dos postos, que supoñía a obriga de deixar un paso de seguridade para garantir a actividade portuaria, cuestión que tentou amañar o tenente alcalde Vicente Mariño tras unha conversa informal coa conselleira do Mar. Algo que non sentou nada ben ao concelleiro de Festexos, quen ostenta as competencias e asumía a toda agora as negociacións con portos. Nos entendemos que van a acabar montando sin ningún tipo de problema. Ahora ben, hai cousas que hai que ser un pouco serios. Cando os técnicos municipales fan un traballo, cando o propio concelleiro de Mar di que o primeiro son os mariñeiros e que temos que velar por eles, nós entendemos que o traballo que se fixo hai que terlle un respeto e non salir a vender fume. De feito, por ter unha reunión comendo percebes, non me parece ni medio serio que alguén salga a botar por terra todo o traballo que fixeron tanto os técnicos como os traballadores municipales. A este respecto, o edil de Festexos quixo poñer en valor o traballo dos técnicos municipais que conseguiron sacar adiante un plan para montar as atraccións nunha superficie de 17.000 metros cadrados, moi superior á autorizada inicialmente por Portos de Galicia. O traballo que se fixo xa é, na miña opinión, impresionante, porque hai que recordar que non nos deixaban facer nada de valla para dentro, e agora se pode facer casi todo a excepción de 3 metros pegados ao mar. Polo tanto, hai que ser un pouco respetuoso co traballo da xente. Eu non digo, a min personalmente, se un é dun partido ou doutro e quere facer política, a mí non me parece que sea este o tema para facelo. Están xogando con ilusións ao final e non ten moito sentido. Porque se hai un permiso e lle estás dicindo á xente que ten que vir a montar, que non monte, porque lles vas a conseguir outro, están esperando, porque non saben onde colocar as atraccións. Polo tanto, non é a miña concejalía que si ten unha autorización a que está facendo que se retrase un montaje. Non é a alcaldía tampouco, porque nin o alcalde, nin o concelleiro de Festejos saliron a decir nada. Saleu un teniente de alcalde que por decisión propia, na festa do Percebe, falou unha conselleira, a conselleira díxolle que lle iba a dar permiso. Á espera de que Portos responda a esa solicitude de reducir o paso de seguridade, os feirantes seguen coa montaxe segundo o plan de seguridade inicial, posto que dispoñen de moi poucas horas antes do inicio dunhas celebracións este ano marcadas pola polémica.